Despois dunha semana complicada, como foi a pasada polo tema de problemas musculares, como foi esta? Recuperas a algún xogador? Como estamos que estaban máis entrados? Bueno, en principio si recuperamos a algún xogador, Ricky penso que vai poder chegar ao partido. Logo vamos a ter fora, aínda que Fran xa está tamén facendo cousas co equipo, pero aínda vai estar fora unhas semanas. Ademais de Fran, estaría fora Soto e Samu Aranjo. A semana pasada conseguimos unha victoria convincente na casa. Como foron os ánimos esta semana? Volveuse ao equipo? Notas que cada vez que está mellor e que esas as victorias que os impulsan? Sí, totalmente, sobre todo cando ves de non gañar, como foi o partido anterior, conseguir conquerir unha victoria sempre é importante. De os ánimos a semana moi boa, xa o foi tamén despois de Langreo, pero esta semana a verdad que nese aspecto moi contento tamén. Precisamente falabas do partido de Langreo, un campo tamén de erva artificial, no que o equipo non foi quen de gañar. Supoño que tamén é un reto para o equipo que sexa capaz de competir e de gañar en un campo de erva artificial. Sí, non ten que ser excusa. Ao final, temos a opción, aínda que o noso campo de erva natural, os adestramentos, habituais, principais, son tamén en erva natural, pero temos a posibilidade de adestrar en artificial e, non ten que ser excusa, non? Esta semana estivemos adestrando en Sergas para adaptarnos o mellor posible a esa superficie, é algo que non ten que ser excusa o xogar en artificial. En todo caso, máis alá de que sea un campo de erva artificial ou non, igual é un equipo potente, que destacarías deles, por onde poden estar as claves do partido? Si é certo os números do Guijuelo, na casa, penso que hai 3 equipos que están invictos, o Guijuelo é un deles, leva 4 victorias, un empate, un equipo cun nivel técnico, de nivel alto da categoría, un equipo cunha referencia arriba, tanto Dieng como Juan Antonio, que lles dá opcións de poder xogar directo e cambiar, de combinar a xogar máis directo. Un equipo moi complicado, que os números está a corroborar que é un equipo dos complicados da categoría. A ti, como adestrador, que combos te gustaría ver en Guijuelo? Donde crees que pode estar a clave para sacar os 3 puntos? Penso vimos o que comentábamos antes, de perder en Langreo. Gustaríame que cada vez o compos sexa máis parecido ao que é o compos da casa, que é un equipo dominador, que xoga en campo rival, que xenera moitas ocasións. Ao final, penso que isto é fútbol e temos que ser un equipo que non se nota a diferencia de xogar na casa ou facelo fora.